presentación de la memoria económica del 2024, pues escuchamos a don Jesús Martínez Carracedo, vicario de Economía de la Diócesis, quien nos hablará del balance económico de nuestra diócesis. No sé si veis todos esta revista. ¿Sí? ¿No? En breve. En breve, sí. Sí. Esta revista es la que se publican os datos tanto de accións pastorais como da economía das diócesis españolas. Todas as diócesis españolas neste día facemos tamén un acto de transparencia con todos os datos ao dispor de todo o mundo. Todas as diócesis españolas aquí ven a de cada diócesis en concreto. Entón, en primeiro lugar, temos algunhas das actividades. Na páxina 4 está o anuncio da fe. Bueno, pues si vemos aí, os datos non é que cambien moito. No número de sacerdotes diocesanos, pois morreron 4 sacerdotes, somos 4 menos, quero dicir, son 165, no 2023 eran 169. Bueno, religiosos tal. Actividade educativa, pois máis ou menos siguen sendo os mesmos centros, baixou algo o número de alumnos, porque baixou a natalidade en todo o país, e polo tanto é normal que tamén baixe nos nosos centros. No anuncio da fe, os misioneiros, aí contanse non só os sacerdotes diocesanos, sino tamén religiosos e religiosas que están de distintas órdenes religiosas que están polo mundo adiante e son naturais desta diócese. Logo, na actividade celebrativa, en canto a bautizos, primeiras comunións e matrimonios, baixou algo respecto ao ano anterior. Seguramente tamén ten que ver a natalidade, que tamén hai menos nenos. O que sí subiron foron as confirmacións. Subiron en 160 persoas. E aquí a explicación non é que, penso, que non é que os chavales agora se apuntasen todos a confirmación, sino que está vinculado co COVID. Os chavales que se confirman agora son os que empezaron fai 2 anos, co cal no 2020-2021 pois aí hubo un frenazo de apuntarse a reunións grupais, ¿no? por todo o tema do COVID. No ano as do 2024 empezaron no 2022, por lo tanto aí xa se animaron os de un curso máis os do outro, e seguramente é o que explica o número de confirmacións. E logo na actividade caritativa temos algúns centros máis que no ano 2023 e tamén máis persoas atendidas por unha razón, porque a diócese dentro do seu plan pastoral diocesano tamén no final do tempo de Don Luís e no principio de Don Antonio fíxose unha aposta por amplificar o número de cáritas parroquiais e cáritas zonais e iso pois fixo que houvese máis centros de cáritas na nosa diócese, por lo tanto tamén máis atención. Todo isto, hai moitas máis cousas, non? Pero todas estas cousas teñen uns ingresos e uns gastos para poder cubrilas. Decían, si se pode ser santo, seguramente santo de economo igual non, pero mártir sí. Bueno, dentro das contas aí tedes algunhas que ahora dou unhas pinceladas, despois como hai un tempo de preguntas, se queredes preguntar algo máis en concreto podedes, vale? Nas aportacións directas dos fieis van colectas ordinarias, colectas extraordinarias, o portal Dono a mi Iglesia, as suscripcións, ingresos por Bizum, nas parroquias, por peto electrónico. Aí temos pois 5 millóns de euros, ou asignación tributaria que é o 0,7% pois do que a xente aporta no seu IRPF. Para as diócesis distribúese desde a conferencia episcopal diríamos con uns criterios de módulos, número de kilómetros cuadrados, de sacerdotes, de habitantes, etcétera, etcétera. E aí viñeron 2.800.000, por iso
Bueno, de entrada, como decían antes tamén, dar gracias a todos os que colaboran económicamente tamén coa diócese. Despois nos gastos teremos que darlle gracias ás persoas que colaboran non só económicamente ou non económicamente, pero sí cos seus dons, co seu tempo, que iso vale moito diñeiro, o tempo das persoas, os dons das persoas, a entrega das persoas. En ingreso de patrimonio, aquí están pois, os alquileres de casas, de locais, temos máis ou menos unhas 69 casas postas a disposición de alquileres. Tamén pensando que naquelas casas rectorais que quedan sin uso sacerdotal, pois que poida hoxe en día no tema da dificultade de acceso á vivienda, pois que tamén poidamos nos por un graniño de area nese sentido. E ao mesmo tempo pois aporta uns ingresos ás parroquias pois por ese medio. Tamén aí entrarían as entradas do Museo da Catedral de Tui, legados na Fundación Estévez, tamén que é unha fundación que era civil, fundada por dous sacerdotes fai moitos anos, fechouse como fundación e os bens pasaron á diócesis de Tui Vigo. E logo, ingresos corrientes, eses 2.600.000, son servicios, e cando falamos servicios son pois o servicio de sacerdotes de capeláns nos hospitais, servicios de sacerdotes de capeláns nos sanatorios e subvencións. Aquí as máis importantes, se queredes despois, pois concreto vos máis, pero son do Ministerio de Transportes, da Xunta de Galicia e do Concello de Vigo. Eses foron os tres que máis aportaron en subvencións. E logo, ingresos extraordinarios son moi pouquiños, foi unha expropiación dunha finca no Pau de Navia, que é o que está aí de ingresos. En canto aos gastos, pois o maior gasto sería o de conservación de edificios, pero moi cerquiña está de accións pastorais e asistenciais. 2 millóns de euros máis ou menos se gastaron en Cáritas, na Cáritas diocesana e Cáritas parroquiais. Despois, nosotros, outro millón en catequese, liturxia, encontros, convivencias. Logo, na retribución do clero, salarios, seguridade social e IRPF, 1,5 millón. Retribución do personal seglar, tamén 1.700.000. Aquí entran o personal da casa sacerdotal, da residencia dos sacerdotes, o personal do seminario, profesores, etc., seminario menor, e tamén traballadores nas parroquias. E logo, conservación de edificios e gasto de funcionamento, pois aquí entraron bastantes gastos tamén, porque se fixo a segunda fase do Museo de Tui. Aquí eu creo que unha das cousas, igual é unha parte que non é tan costosa, pero para mí me parece que é moi importante, que foi por un ascensor na Catedral de Tui que dá accesibilidade a todas as persoas con calquer limitación, dende a parte baixa, dende as caballerizas, anta as terrazas do claustro da catedral. É dicir, calquer persoa con discapacidade pode agora acceder a toda a zona catedralicia do claustro. Pero tamén toda a segunda fase de determinación do local para o museo futuro. Logo tamén aí foi un gasto grande, non todo no ano pasado, tamén parte deste, pero a reconstrucción da torre de Reboreda, que caíra destruída por un rayo, e logo pois gastos en tellados de iglesias, en retablos, en outras cousas pequenas que, para que miredes tamén algún exemplo, ese cuadro que vos puxemos aí é restauración de un boceto, de un dibuixo que fixo Palacios, neste ano de Palacios, para unha futura igrexa ou unha posible igrexa en Chapela. Ese dibuixo estaba doblado, tiña bastante imperfeccións, entón restaurámoslo para conservar tamén. Pensamos que, hai documentación nos arquivos que é importante conservala. Solo arreglar ese papel foron 2.500 euros.
bueno, pois é iso que decimos, conservar non só son edificios, sino tamén tal. E nada, despois capacidade de financiación 2.700.000. En principio isto é así os gastos por riba. Si despois queredes pois algún en concreto, tedes curiosidade por algún ou por as subvencións ou por o que necesitedes, despois preguntades se queredes na parte de preguntas. Moitas gracias a vos tamén e a todos.